Bueno, pois benvidos outro día máis a estes faladoiros dos directos co PC, a estas entrevistas. Seguimos ca rolda de alcaldes, martes e xoves, estamos facendo aí unha rolda por toda a Bisbarra, ás 3 da tarde, no Facebook de Que Pasa na Costa, despois colgámoslo no YouTube e máis no diario. Falando un pouco en clave de futuro inmediato, falando cos rexidores e rexidoras, sobre como nun concello pequeno poden a administración máis cercana á cidadanía pode axudar a paliar esta crise económica derivada de toda a pandemia. Temos pasado a semana pasada por Santa Comba e Camariñas, o pasado martes estivemos en Vimianzo, hoxe facemos parada en Mazaricos para falar co seu alcalde, Xoán Blanco, que está inmerso na súa segunda legislatura e que conta ademais con maioría absoluta no pleno. Hola Xoán, gracias por pasarte por aquí. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Bueno, antes de nada, a nivel persoal, contanos como estás levando todo isto, estes 2 meses de vertixe. Bueno, nada, bueno, imos levando como podemos, creo que é unha labor conxunta por parte de todos os membros do goberno, adaptándonos á situación, porque, bueno, é unha situación nova para todos, para administracións, para particulares, para empresas e para todo o mundo, e esperando, bueno, que vai encauzándose de cara ao futuro e que vai organizándose un poquinho para todo o mundo poder volver a famosa nova normalidade, a ver como vai a ser, non? Vaya eufemismo ese da nova normalidade. Mm, Se ben tal cual. Mazaricos foi un concello pouco afectado, non? Porque a crise, non sei se que eu entereime dun solo positivo, pode ser que haya máis. Sí, nada, houve un par de positivos, pero, bueno, moi aillados e non houve impacto sobre o concello. De todas maneiras, a alarma social xerada, o confinamento, todo eso, como se leva Sí, o concello? no, bueno, aquí temos unha poboación de xente moi maior, co cal tiñamos moitísimo medo da posibilidade de que entrase o contagio, porque claro, cando falamos de que entre o 60 e 70% da poboación ten máis de 70 anos, xa son factores de risco moi elevados, pero, bueno, quizás tamén a propia dispersión dos núcleos no concello fixo o seu traballo de, ainda que a xente no rural foi tendo a súa vida en confinamento, pero en certo semiliberdade, porque facían as súas labores fora, non houve casos de contagios. Vos tamén considerades que faltou algo de información das administraciones superiores aos concellos, que sodes os que están máis preto da cidadanía, un pouco en clave de prevención para poder actuar se fose necesario? Sí, eu, bueno, entendo que houve por parte de todas as administracións, incluso o mesmo poderán dicir ao mellor aos propios concellos, pero nós carecíamos das informacións, incluso os procedementos como actuar. De feito, a día 12, carecemos de información para informar os nosos comercios e os nosos hosteleiros. Non? O día salía unha medida de que a partir do lunes, o día 25, todo o mundo pode empezar a traballar, non? A hostelería, con esas medidas que veñen publicadas no BOE, pois, sin embargo, ao mesmo tempo salía unha publicación de que a Xunta obrigaría que se fixeran uns cursos para a prevención do COVID, non? Entonces, o hosteleiro sabe se pode abrir ou non pode abrir, se ten que facer antes os cursos, onde fai os cursos, como fai os cursos, e así suma e sigue, non? Eu creo que o problema está en querer non seguir un criterio estándar para todo e querer facer voltas en función dos sectores e ao final genera este caos porque non de falta de entendemento por parte dos veciños, falta de entendemento por parte dos comercios de como se pode actuar. E mira que vos estades aí nas redes sociais, creando Mm, infografías informativas todo o día, aínda así, supoño que sí. investigando pola vosa parte esa información, non? Sí, no, pero pasa, hai caos a modo generalizado. Mira, viña ahora no coche para casa falando por teléfono con uns concelleiros porque a Antonte nos chama a ITV dos tratores preguntando se nós lle podíamos facilitar un local onde se pudera cambiar a xente. Entón xámolle que sí, que non había ningún problema e preguntámolle, pero cando ides vir a facer a ITV? Porque a fecha desta, caduca ya todo o mundo os tratores, non, a fecha prorrogouse e hasta o mes de outubro non vamos. Bueno, pois hoxe ás 2:30 da tarde nos chaman para decir que luns veñen a pasar a ITV, desde luns ao día 3. E todos os que nos avisamos dicindo que non viñan hasta outubro, agora hai que revisalos. Pois chamamos por teléfono ás 2:30, xusto depois de chamar eles para pedir citas, pero nos din que hasta luns non se piden citas. Pero luns empeza o servicio xa de ITV. O sea que hai un caos, eu creo, por parte de todos, hai un apuro por facer as cousas de forma desorganizada que ao final
afecte a todo o mundo, non? De todas maneiras, tamén houbo bons exemplos de solidariedade, ademais, un bo momento tamén para decatarse da importancia da sanidade pública, da protección civil, de todos estes efectivos das forzas de seguridade sanitarias que tanto traballo levan facendo estas semanas, non? Sí, eu creo que a labor de voluntariado foi brutal, no noso concello foi espectacular a labor do grupo de protección civil, fixeron un traballo, pero espectacular, desde o punto de vista de desinfección, desde o punto de vista de labor con a xente maior levando as medicinas a casa, levando os alimentos, colaborando en todo o que necesitaba o concello en todo momento bueno, nese impacto que houve directo sobre os comercios, os poucos que estiveron abertos, pois recibiron unha resposta moi positiva por parte da xente, non? Dos veciños, e eu creo que douxe máis valor incluso ao comercio local, que era algo que estaba perdido, non? Nestes momentos se viu un pouco para darse conta de que a tenda que tes aquí cerca da casa igual ten máis importancia que ese que compres ti a través da Amazon e que por paquetería os 2 días, e que non sabes se está ben ou non. Creo que demos llevado a cousas que se foron perdendo nos últimos anos e demos conta de que hai moito que valorar no rural e a calidade de vida que temos. Crees que eso sí que vai quedar, non? Que vamos, sí que hai unha vertiente xeralizada de potenciar, de valorar máis a vida no rural. Sí, eu entendo que sí, que quedou claro que a calidade de vida aquí non se pode ter en outra partes e que no mundo que estamos globalizado, que é algo que se va falando desde fai moito tempo, calquera persoa na súa casa pode ter un negocio con as boas conexións de internet, como falábamos, é unha actividade. Entonces, mira, estamos aquí ahora falando con unha conexión regular, pero falamos e aínda que tivese unha conexión infinitamente mellor e tivese que estar en Coruña, pois non cambiaría o, non cambiaría o estar aquí a estar fora, non? Entonces, eu creo que hai cousas que hai que valorar, a calidade de vida e valorar a posibilidade de volver rural con eses posibles novos negocios que se poden abrir estando no sitio onde queres estar. Falas de aí das conexións e demais, vides de ter o segundo pleno telemático, que tal se dan aí eses plenos? Bueno, estamos todos un pouco verdes no manexo das propias redes, non? Entonces, como estamos verdes, un conecto micro, outro ten apagado, de repente temos todos os micros encendidos e vai ecos por todas as partes, pero quitando eso, bueno, salió bastante ben, mellor que o primeiro. Como está sendo a relación ca oposición aí nesta segunda legislatura? Está habendo un ambiente máis calmado, non? Tamén. No, bueno, non é... Non está sendo máis calmado nesse sentido, non vou dicir que hai boa relación entre oposición e goberno, porque, bueno, realmente non hai moita relación. Non? De feito, neste último pleno, ademais, consta en ata, eu comentáballes ao grupo da oposición que eu estuve durante 8 anos na oposición. E neses 8 anos eu tiña moi boa relación co anterior alcalde. Era do grupo políticos de frente, pero tiña moi boa relación, reuníamos todas as semanas, tiñamos contactos diarios, entonces nunca houve unha política de crispación durante os 8 anos que eu estuve na oposición. Nos últimos 4 anos, pois tampouco non é que houvese unha política de crispación, é que non entendo esa fórmula de traballo. Non? Eu entendo unha fórmula de traballo máis cercana, máis próximas entre grupos e aportando todo o mundo ideas. Entonces, eu podo aportar ideas desde o punto de vista constructivo, pero nunca destructivo. Non? Nestes 60 días de cuarentena, non tuve ni unha sola conexión telefónica con eles, sabes? Pero porque entendo que o meu teléfono está aberto para cando me quieran chamar en calquera momento, sin problema ningún, e recibos encantados. Aos 45 días recibí un escrito por parte do Partido Socialista que eles só tiñan información a través dos medios e da prensa e que querían que fixéramos unha reunión. Entón, sí, que non puña fecha para ninguna reunión, que se querían que podían vir ao meu despacho cando quixeran ou facíamos unha reunión por vía telemática, porque non se podía facer de outra maneira, que cando eles quixeran, como quixeran, que non tiña ningún problema de recibilos. E a día de hoxe tampouco se fixo. Eu son moi partidario de relacións moi fluidas entre grupos e que sea sempre
aportar e non xerar conflitos, porque ao final os conflitos afectan aos propios veciños, non? A min esas publicacións que se fan no Facebook, as redes sociais, moitas veces tamén son moi destructivas, desinformando máis que informando, non creo que aporten nada. Falase un pouco tamén da situación económica do concello, non? Como lle afecta a todo isto a un concello que ten un remanente positivo de tesourería, non? Sí, falábamos que, de feito, hai cousas que son incomprensibles e que resultan moi difíciles de explicar de cara aos veciños, non? O ano pasado tivemos un superávit de 200.000 euros. Temos máis de 1,5 millón de euros na conta. Resulta que non cumplimos a rede de gasto. Agora, se nos podemos explicar a rede de gasto, a mellor é hasta converso para explicarlo, porque eu ainda non acabo de entendela perfectamente, porque me parece algo ridículo, non? Entonces, a batalla cos interventores é eu porque tendo 1,5 millón de euros na conta, tendo superávit de 200.000 euros, teño que bloquear unha cantidad de cartos do meu presuposto para non gastar, para manter as contas do Estado. Non ten sentido ningún. Por que o Estado non me libera o meu 1,5 millón de euros e eu podo facer pequenos contratos para contratar a xente da vila, para dar pequenos contratos e fomentar ese traballo que as pequenos autónomos albañís, fontaneiros, electricistas, pintores, pequenos comercios que fan vendas aos concellos, eu poda durante os próximos 2-3 anos ir gastando eses cartos, generando traballo para esta xente e gastando do que temos nós aforrado, nin siquiera a conta de subvencións. Son cousas que son incomprensibles para ninguén e non lle podes explicar a un veciño que non lle podes arreglar un camiño que tes 1,5 millón de euros na conta, porque non é capaz de entendelo. E ten lógica que non o entenda. Deixaron vos en pleno estado de alarma unha porcentaxe pequena aos concellos dese remanente. Pero vamos nesa línea, mira, dinche, nós, por exemplo, no noso caso, vou o caso, nós temos 200.000 euros de superávit, entón dinche, podes gastar o que teñas de superávit, pero claro, como nós tiñamos un plan de asuste económico pola rede de gasto de 174.000, que significa iso? Que no ano 2017, do 2017 ao 2018 gastamos 180.000 euros a maiores que no 2017. Pero tiñámonos, non é que non foran nosos, gastamos porque pasamos da cantidad de presuposto. Entonces, dese asuste que se foi facendo o ano pasado, tampouco cumplimos na mesma cantidad, pero ainda así tivemos 200.000 euros de superávit, ¿sí? E agora resulta que deses 200.000 eu podría gastar pois 27.000, pero teño 1,5 millón de euros na conta. Claro, é algo imposible de explicar e difícil de entender porque non somos ningún dos concellos que temos realmente positivo, somos capaces de entendelo. Hai un ruxe tamén entre a ciudadanía que os concellos vades sufrir tamén un montón esta crise, que vades ter menos ingresos, entende que por ahora as medidas que van de reducción de taxas para os veciños tampouco son excesivamente gravosas para un concello, non? Noso concello non ten taxas. A única taxa que temos é a do lixo, case se me descuido, é a dos vehículos. Non temos taxas ao tío, por iso falamos da desinformación, non? Outro día criticábanos porque o Concello de Mazaricos non tiña unha ordenanza para terrazas, ¿sí? Entón, nós non temos unha ordenanza para terrazas porque non cobramos taxa por ocupación do espacio público. Entón, tens que seguirte a ordenanza autonómica, que é a ordenanza que che marca o espacio que tens que deixar libre por accesibilidade, nada máis. O sea, non cobramos taxa por eso, non sequera cobramos a agua. Ningún veciño de Mazaricos paga auga. O sea, que non hai. Temos unha bonificación do IBI para todos os comercios do 50%. Aparte de pagar un mínimo impositivo. E todos os gandeiros teñen unha bonificación do 95% no IBI nas súas construccións. O sea, menos non podemos cobrar. Senón teríamos que ir pagar a xente. Menos non hai impostos no Concello. E o que che pregunto de a nivel administracións superiores, credes que en 2021 van chegar menos cartos á administración local? Non, estou seguro, sí, estou seguro que vai a chegar menos cartos á administración local, seguro. De aí ven que as administracións locales reivindiquemos a posibilidade de gastar os nosos cartos e, ademais, que non se sigan facendo agravios comparativos, como pasa, como falábamos, co tema dos parques eólicos. Temos un canon eólico que o 50% se queda a Xunta con el, algo que carece de sentido por completo. A Xunta nos ten que deixar o 100%
no concello que realmente é o afectado polo parque eólico. Os concellos como nós cobramos cero do canon hidráulico, cero do canon hidráulico. O sea, ninguén pode asumir isto. Entón, eu creo que as administracións, xa que non van a mandar cartos, que entendo que non van a mandar, pois, oye, danos o que é noso, polo menos, ó. Non fai falta que non che pedimos limosnas, danos o que nos debes e o que nos corresponde, e eu creo que todos os alcaldes van a estar conformes comigo, que se hai un canon eólico, os que sufrimos somos os do Concello, que temos que cobrar nós o 100%, e se hai un canon hidráulico que nos padece o feito de ter esas aguas estancadas no seu Concello, que ten que cobrar ese 100%. Xa que falas de eólicos, que ademais é un tema que sempre nos gusta tratar, e sobre todo cos alcaldes que xa plantaron cara un pouco a esas empresas que chegan arrasando a nosa comarca. Agora tedes en riba da mesa o novo proxecto de San Cosmeiro e Albite, como está eso a día de hoxe? Bueno, o proxecto de San Cosmeiro e Albite está nunha fase de participación social. Nós estamos redactando un escrito para mandar de asunta por varios motivos. O proxecto en sí está ubicado os eólicos a 500 metros das casas, algún incluso a menos, porque hai casas que non están dentro do núcleo e que a escolla a 350 metros. Non entendo lógico que en pleno estado de alarma ativemos os prazos para os parques eólicos, cando eu non me podo reunir cos veciños para poder explicar o que está pasando, porque realmente está nun período de participación ciudadana e non está nun período de alegación, xa está sempre equivocándose con ese trámite. No propio proxecto son copia e pega un dos outros e non se valora por nada en ningún momento o efecto do daño que pode haber psicolóxico dun sonido constante durante varios períodos de tempo. Entendemos que a máquina en sí non fai un ruido devastador porque é constante, pero esa constancia do tempo ten que ter un estudio. Non hai un estudio social de canto devalúa a túa propiedade se ti tes un parque eólico na contorna. O sea, a 1 kilómetro, pois perde un 50%, a 2 kilómetros, pois un tanto. Non hai ningún estudio feito nese sentido. E, desde logo, que non hai para nada é unha premura para, en pleno estado de alarma, sacar agora debaixo da manga os parques todos que tiñemos aí á espera para que os veciños teñan que dicir se están conformes ou non. A ver, cando realmente publicamos na nosa página web, é que eso implica un desconocimiento rural. Está publicado na nosa página web o de medio ambiente o proxecto eólico. Bueno, pois agora expliquei aos veciños dunha aldea que teñen 80 anos, que ni siquiera teñen un reno na casa, que lle van a montar un parque eólico. Pero, bueno, telo na página web, podes consultarlo cando queres. Pero os do Concello non nos podemos reunir con eles para explicarlo porque non podemos acercarnos a eles. Pero, sin embargo, apuramos os trámites. Hai cousas que carecen de sentido por completo. E as negociacións de expropiacións e todo eso están xa avanzadas nese proxecto ou ainda están por empezar? No, é unha fase inicial ainda hai unha fase inicial nese sentido e sen máis, a metiron a trámite o outro contencioso que interpusemos co Ruña 2, co parque que querían montar na Ruña, que é unha zona tamén bastante sensible e que entendo que vai ser un parque que deberíamos de paralo porque temos todas as razóns e os porqués facelo. Ese parque, toda a poligonal do parque está montada sobre unha zona que foi incendiada no ano 2006, no 2008 e no 2009. O sea que a propia lei implica que non se pode facer un cambio de uso do solo en terrenos que foron incendiados. Sin embargo, isto obviámolo, deixámolo aí de lado. Entonces, eu entendo que no contencioso administrativo ese parque vai carecer completamente de validez. Carai, son medidas que poucos concellos asumen a día de hoxe, prefiren Xa, máis darlle a xa, Insercoin, non recibir a moneda que implica un parque eólico que enfrontar, claro, non? eu explicaba ya xente un día que a mellor unha licencia dun parque eólico pode un concello 700.000 euros de ingreso nunha tacada, pero realmente o valor que ten o concello é unha pérdida de poboación, porque ese día que está toda esa zara é un brutal as súas vidas. Non é estar en contra das enerxías renovables, isto, non é cambiar dun lado ao outro e facer demagoxia. Claro, estamos a favor das enerxías renovables, pero, hombre, cun criterio. Entendo que sempre digo esta frase porque creo que é moi
moi relativa. Se pos foran, estaría Madrid rodeado de eólicos, e non é o caso. Entonces, está ben que aproveitemos energias renovables, pero tampouco viñades a soballar a sempre os mesmos. E ademais da maneira que veñen estas empresas, que antes, moitas veces, empezan a negociar con propios vecinos antes de que o propio concello sepa que se monta o parque eólico. Sí, que vos os concellos os enterades moitas veces porque, oye, mira, que viu aquí un señor a preguntarme por isto. Entón, son aquí un contrato, aquí lle fago, firmolle este contrato que tamén me colle unha leíña no monte, que tampouco la traballo moito. Sí. Dime que estás falando. E son cosas así, ou de repente te enteras que tens unha antena de medición meteorolóxica colocada nun monte, e sin sequera comunicar ao concello. Son funcionamentos que non ten lógica. E de esa incompleta indefensión, isto é esa xente. Quen vai ter a capacidade de ir a un contencioso administrativo con unha empresa eólica se non é o concello? Ningún particular pode asumir esas costas. Ningún. Bueno, cambiamos un pouco de tercio e falamos do sector gandeiro, se che parece. Xa nos contaras algunha vez que Mazaricos no seu 95, depende nun 95% do sector gandeiro, dixerasme unha vez. Como está? Entendo que para o sector, para os gandeiros e as gandeiras non existe confinamento, como está afectando todo isto? No, para o gandeiro, por sorte, non houve confinamento, seguiron traballando dentro desa normalidade que era, bueno, pois a mellor non podían hacer os comercios, ademais todos estaban fechados, pero de momento non se notou a crisis, pero sí que hai un medo a que esta crisis pase a dentro duns meses un efecto tardío, pero ao sector, non? Pola menor venta de leite, porque realmente hai menos actividade hosteleira en todos os lados, se reduce o, o consumo, tamén hai un aumento de produción por parte dos meses de agosto, non? Que é verán, entonces, bueno, teñen medo aquí nos próximos meses, ali outro día publicado un artículo, bueno, de Campo Galego que falaba do mesmo, non? Do efecto que vai ter o COVID-19 a un medio plazo nos gandeiros. Entón, sí que a nosa economía de base vai sendo a gandeiría, porque, bueno, son o gran motor do Concello. Que ben é certo que nestes últimos anos foi collendo moita forza o sector de turismo e hostelería e os comercio, pero eles siguen sendo esa clave, non? O gandeiro que compra no comercio pequeno, o gandeiro que vai ás tiendas dali, o gandeiro na súa gran maioría o que vai aos bares, ao taller, e fuise mantendo. Por iso, no momento, bueno, aquí entendemos que no momento que teñamos unha normalidade normal, non unha nova normalidade, todo se tería que reactivar, exceptuando a parte do turismo, que sí que vai levar un impacto bastante forte. Vai tardar o turismo, non? Vai tardar en... Eu entendo que sí, vai tardar o turismo, máis que nada porque tampouco non existen medidas claras e non sabemos o que vai pasar, non? Que vai pasar cos albergues? Que vai pasar co Camiño de Santiago? Dentro dun ano van poder seguir traballando igual? Vai haber seguir habendo voos? Como vai funcionar cando veña alguén de fora? Non temos nada claro nesse sentido. Ainda falaban de fechar fronteiras, falaban da actividade aeronáutica que iba a empezar pouco a pouco. A gran maioría dos albergues este ano xa dan por perdidas as actividades, pero se están pensando no ano que ven, pero tampouco saben se no ano que ven van a permitir que veñan en gandeiros. Como van a presentir tamén os peregrinos? Como van a presentir os peregrinos a posibilidade de facer un camiño de Santiago nun albergue masificado tamén, non? Eso non sabemos o que vai pasar a medio prazo desto. Pois que estades ademais tamén na CEMAT, aglutinando un pouco, porque é sempre tan difícil armar programas conxuntos a nivel comarcal. Ainda tedes o plan director do Turismo da Costa da Morte aprobado o ano pasado, non se ve moito movimento en eso, non? Eu creo que no sector turismo este ano colleunos co paso cambiado total. Isto foi un cambio brutal en todos os sentidos. E ahora mesmo, a mellor ese pensamentos que tiñamos de promoción fai un ano, hai que repensarse a ver que é o que se pode facer e ver que efectos vai ter. Non ahora mesmo estaríamos planificando de cara despois do verán como se van a facer as promocións nesas grandes feiras, como se vai a facer esa promoción conxunta, pero que agora ni sabemos que seguramente non vai haber grandes feiras, tampouco sabemos se vai ser o canal o mellor canal para poder vender,
tampouco non temos unha estrategia clara de como temos que promocionar en función de se é hotel, eres albergue ou eres apartamento, en función de que son actividades, non hai nada claro. Entonces, claro, entendo que parece mentira que en 2 meses teñamos a capacidade de facer unha economía como se está facendo agora mesmo, pero necesitamos un pouco de tempo para que se aclare isto e que se sepa exactamente que é o que podemos facer. Dende un concello pequeno, que medidas xa concretamente estiveron aí os axentes de desenvolvemento local formulando un plan de reactivación para compartir con todos os concellos da comarca? Que medidas pode tomar un concello pequeno, no vosso caso, tanto para o sector hostaleiro como o que falamos de comerciantes, hosteleiros, bares? Un día facíamos as declaracións Xosé Regueira nunha charla destas, e eu comparto, porque veño tamén do mundo do turismo e do mundo empresarial, e que non podemos pensar que as administracións vamos a salvar a vida aos comercios nin ao turismo. E temos que, eu creo que a proposta ten que ser da propia parte privada, que é que ten que desarrollar ideas e ter novos enfoques, non? O Concello que ten que estar é para, nese momento en que sale esa nova idea, dese conxunto de empresarios ou de empresas, axudalos na promoción, na venta en sí, facilitando as ferramentas para poder vender, pero claro, tamén digo o mismo, se vamos diferenciar sectores. No sector turismo, ten que ser unha promoción global. Falamos do conxunto da Costa da Morte. Non sirve promoción individualizada por concellos, porque eso pérdese no conxunto do... E a promoción do comercio local é diferente. Cando ten un comercio local, o seu cliente é o local. E aí sale moito de que como pode facer o propio comercio para facer esa venta dese produto. Non axudalo, pero, bueno, ten que sair moito del. Antes, falando disso, poñamos un caso dun pescadeiro, un señor que vendía pescado, que fixera un grupo de WhatsApp con os seus clientes, e cando iba a Alonso a comprar, xa dicía, hoxe temos pulpo a tanto, e sacaba a súa porcentaxe, e lle mandaba o WhatsApp aos seus clientes ao precio que deixaba o pulpo, e cada un encargaba o seu pulpo, outro encargaba a súa sarda. Entón, que ferramenta máis se vas dar ese home? Xa buscou o formato, ten o seu teléfono móvil, co seu WhatsApp, os clientes, e lle vende, perfecto, e ele non perde nunca nada. Entón, a partir de aí, nós podemos generar, apoiar esas ideas, pero ten que ser moito da xente. O marxen de que nós podamos colaborar pois, con as medidas de protección, que a desinfección das calles, con colocación de geles hidroalcohólicos, sinalética, pero iso ao final non se vai ter o cliente. O cliente hai que ir moito máis alá. Sabemos que a Asociación dos Hostaleiros ademais é superactiva, xa compartimos tamén que pasa na Costa algunha iniciativa de regalar un paquete a Sí. facer un sorteo entre os sanitarios. Que outras ideas manexa aí o sector mazaricán? Bueno, creo que están, eu agora mesmo a gran expectativa é co Camiño de Santiago, a ver que é o que poden facer. Eu creo que todos están a expensas de se poden abrir, e a promoción por sectores. Non? Hai que dividir sectores buscando ese cliente en concreto. Non? Antes pensamos sempre en promocións o grande, donde eu teño que promocionar pois, en grupos de colectivos brutales, vamos a Fitur, promocionamos para todo o mundo, para que todo o mundo veña a facer o camiño, para que todo o mundo veña a dormir aos meus apartamentos, e agora ese todo o mundo está moi disperso, queda moi longe. Entón, agora hai que dividir, pois, o mellor, o teu enfoque de promoción é se eu teño un apartamento ou 10 apartamentos, pois, enfocar nunha empresa que ten 80 traballadores, con a venta do meu produto, esos 80 traballadores que se que van cubrir toda a campaña de verán e facer unha boa oferta e unha boa proposta que sexa algo apetecible para eles. Eses pequenos subdivisións de buscar de clientela ten que ser por parte do empresario que moitas veces non o sabe facer, e aí é cando entra o Concello ese asesoramento técnico de como facemos eso, como chegamos a esa persona, non como chegamos a eles. Porque, claro, publicar en Booking é moi fácil. Subimos a Booking e queda aí disperso no aire, xa entrarán porque todo o mundo quere vir e veñen, pero cada momento no mundo hai que focalizar, e esa labor do antigo comercial que había antes, que é o que iba polas portas e falaba con as empresas e lle vendía o produto que estaba perdida, porque xa Booking facía todo o traballo e che vendía todo,
pois ao mellor ten que retornar. Vai ir para longo todo isto, verdad, alcalde? Vai ser unha recuperación lenta. Sí, sí. Sí, eu creo que sí. Non é algo... Estamos soñando todos cunha vacuna, pero eu creo que hai que habituarse que isto veu para quedarse, que temos que acostumbrarnos a que hai que traballar con ele, tampouco estancarse, sabes? O feito de pensar que vai a chegar a vacuna no mes de, como te escutaba, no mes de outubro, e estar estancado esperando a que chegue outubro, depois o outubro non chega e seguimos o problema. Son que buscar novas medidas, novos focos de promoción, e aí é onde se vai ver quen traballou de verdade, non? Quen fixo ese pequeno traballo, que moitas veces non é tampouco simplemente buscar ese pequeno nicho onde que podas vender o teu produto. Pois nada, Joan, moitísimas gracias, alcalde de Mazaricos. Un placer terte por Moitas aquí. gracias a vos. Un Encantado, saúdo. gracias.